te meu cifrote de ameneiro, cantareiro, cantareiro, passarinho querendo. Subi o te meu cifrote sempre a mim, vas comigo, vas comigo, espalhando uma canção. Io te meu cifrote na camposa, toda moça, toda moça, o brilho do teu sol. Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como a quen di, un ninguén, e ademais, pobre. Porque da aldea tamén é Manolito, e non hai quen lle tusa, a pesar do que lle aconteceu por causa miña. No verán ando descalzo, o pó quente dos camiños faime alancar. Magoanme as areas e nunca falta algunha brocha para espetarse menos pés. Ergome con noite pecha, ás 2 ou 3 da mañá, para ir cogando, restrebar ou xuntar monllos. Cando amañece xa me doi o lombo e as pernas, pero o día comeza. Sede, sol, moxardos... No inverno, frío, ganas de estar arreo ao pé do lume. Muiños apeados, faladurías de neves e lobos. Os brazos son como esperteiras para encolgar farrapos. Murchas, fridas, dedos sententos. Quen sabe disto os nenos da vila? Eles ignoran que os eu penso mentres boto o corpo un garrucho do caldo con broa. Ou que sinto cando estou no monte pingando, enterecido, vendo por entre a chuvia un fantasma bretemoso en cada árbore. A aldea é unha mestura de lama e fume, onde os cans ouvean e a xente morre, cando está de Deus, como di a madriña. Os rapaces somos tristes, enredamos, corremos tras dos foguetes e atarrimos, pero somos tristes. Temos a pobreza e os trafegos da terra aniñados nos ollos. Escribir no caderno, quen o diría, é como baldeirar o corazón, parece un milagre. Pois a fin de contas non pasa de ser unha conversa comigo mesmo. Pero para min é milagre todo, dende as pingueiras da chuvia ata o canto do grilo. Aínda que se me ocorrese facer un libro, como fixo Smith, de pouco valería o que contase. Smith estivo na guerra e eu son apenas o neno, como me chaman na casa. Son Balbino, un rapaz da aldea, un ninguén. Neno, Balbino, son as primeiras chamadas que recordo. Miña nai e máis a tía Carme baixaban a Valmontes polo agro. Os seus berros batían na canteira que hai na outra banda do río. Sen facer caso de camiños nin carreiros corrían o treo, crebando millo. Eran despois de xantar, o sol queimaba, zaban alporizados os tabaos. Que será do neno? Caería no río? Ai, San Antoniño nos valla! Poida que anden na miña busca, pensei, pero non me importou. Meu pai zoscábame sen ter porqué, e eu queríalle demostrar que non teño medo, por eso fuxira. E xa daquela teimaba irme para lonxe, non quería aturar o Manolito. Púxenme a facer moreas de terra, sempre me gustou xogar coa terra. Estaba morna a da tona, a da máis baixo gardaba algunha lentura. Primeiro fixen un valo, despois unha ponte con follas de millo e barba de mazaroca por derriba a xeito de chan e orelas. Foi cando oín que me chamaban. Erguíme de súpito, pero volvíme a nagar. ¡Neno! Eu rabeaba por ir tamén á procura de foguetes, pero nunca me deixaban. O padriño veña de contarme as historias daquel rapaz que perdeu as mans por coller unha granada sen estalar. E miña nai arrentábame contra sí. Reza e miras para os santos, decíame. Son o único na parroquia que vou en todo o paso da xente grande. Queren que chegue a home, antes de tempo. Eu teño moitas ganas de medrar, pero coa gana non a banda. Teñen que pasar os anos, mentras non poida divertirme cos compañeiros. Meu tío Braulio morreu de desgraza. É certo, pero eu non lle finquei. Pasaron xa 3 anos e aínda se fala del con moita aquela. Era un home pouco dado ao traballo, dende que voltou do servizo. Moi chusco e compagueiro. Amigo da troula e das romarías. Pero morreu. E houbo que poñer loito. Todos como a curas. O meu pantalón de cada día é negro. Cada vez menos negro.
porque as remontas e remendos sobrepostos son do que cadra. Tamén ando con botóns escuros na camisa, pero vestir así ou doutra maneira tanto me ten. O que me amola é quedarme na casa os días de festa. A aldea é unha mestura de lama e fume, onde os casco o vean e a xente morre, cando está de Deus, como día a madriña. Os rapaces somos tristes. Enredamos, corremos tras das foguetes e rimos, pero somos tristes. Temos a pobreza e os trafegos da terra aniñados nos ollos. Eu non sei se esvarío, vexo o mundo de arredor de min e adoezo por entendelo. Vexo sombras e luces, nubeiros que viaxan, lume, árbores. Que todo isto? Ninguén me di, poño por caso, para que sirven as estrelas, nin onde morren os páxaros. Sei de certo que moitísimos anos antes de nacer eu xa había sol e penedos e fuxía auga polo río. E estou seguro de que todo seguirá igual despois de que eu morra. Virá máis xente, e máis, tripando uns nos outros, esquecéndose adrede dos que morreron, como se non houvesen vivido. Deiteime na cama, soñei con Manolito e con meu pai. Os dous andaban a enredar un co outro e o señor advertíase. Entre mentas eu choraba. Soñaba que ninguén facía caso de min. Ninguén ollaba as vaguas que me relocían nas fazulas. Caían no chao e fuxían cara ao río, por entre os renques do millo. Pachín seguía a miña beira, como se quixese falar ou chorar comigo. Cando abrín os ollos, vin máis de 10 caras arredor de min. Enxoguei as vaguas coa camisa. Pachín fitoume dende a beira da cama. Paseille unha mao polo pescozo e voltei a dormir. Eu rabeaba por ir tamén á percura de foguetes, pero nunca me deixaban. O padriño veña de contarme a historia daquel rapaz que perdeu as maos por coller unha granada sin estalar. E miña nai arretegábame contra sí. Reza e mira para os santos, decíame. Son o único na parroquia que vou en todo o paso da xente grande. Queren que chegue a home antes de tempo. Eu teño moitas ganas de medrar, pero coa gana non abonda. Teñen que pasar os anos. Entramentras non podo divertirme cos compañeiros. O xudío colleume por un brazo e atravesou a eira comigo cara a cociña. Eu deixábame ir. O can viña detrás, laméndome a graxa dos zocos. Sentámonos en cada seu tallo. Todo estaba moi limpo. A cociña caleada, sen feluxe nin arañeiras, e cun vertedeiro grande que dá o saído. De maneira que non viñes roubar? É pecado, voltei a decirlle. E se non fose pecado, virías? Quedei como se me desen unha lavazada. O xudío encendeume un pito, refregou as maos e olloume sonrindo. Nun tempo, dis que falaban os animais. Andrómenas. Está ben que se lle conte a nenos da teta, pero non a min que levo rillado 4 codos. Todos os días estáse a refacer a verdade. Fai unha xa de tempo que non oio falar seriamente do anxo da luz, nin dos reis magos. E quen sabe cantas cousas máis que hoxe teño por certas irán cambiando. Voume afastando do verde, como a quen di. Bo estaría que os animais falasen como nós. Os páxaros, o gando, as lebres. Que rebumbe. Tal vez se entendan sen conversar. Ou non precisan entenderse. Hai moitos homes e mulleres que parolan na mesma linguaxe e tampouco se entenden. Miña nai teme dito que lle gustaría ver se quera por un intre o río Valdeiro, sen agua, e a min tamén. Pero ainda non houvese chistado máis escoitar un parrafero entre vacas, porcos ou galinhas. Cantas cousas se cabían, e todo dende que tiven a Pachín. Porque Pachín sí que falaba, a súa maneira. Falaba cos ollos, cos rabos, cos patas. Eu entendía o tan ben como se pronunciase palabras. Non parecía un tal, tiña entendemento de persoa. Antes de nacer eu, tiveran o rábeno, deran yo o padriño en Sílleda. Dis que era grande, fero, requestado do lobo. Miguel coñeceu-no, pero un día o rábeno adoeceu e houbo que matalo. Meu pai zorregoulle un tiro coa escopeta, detrás do palleiro.
Pachín era pequeñote, amarelo. Tiña una penca en un oficinio que yo lucía muy pavera cuando tizaba. Gustaba llevar ullar por la mañá un seito de saúdo, o seus ladros de chos ian dirixidos ás árbores e os pásaros. Como se divertía choutando pola ira adiante. Cando un can o vea é porque venta morte. Pachín nunca o veaba, ou tiña malas ulideiras ou cicais, non lle chistase preguar enterros. Él era alegre, campagueiro, faltaba lle rir e riría, digo eu, pois en veces rachaba a dentamía como a quen está ledo. Non había can máis chusco na comarca, a todos lles gustaba. Deranolo o zoqueiro de Ribán. En pago de terlle crabuñado, meu pai unha gadaña. Trouxeno eu no colo. Ha de ser fero, non sei quen dixo, porque ten negro o ceo da boca. Pero non acertou. Pachín tal vez botase de conta que está mal andarlle trabando as canelas e a xente. Alporizábase se o encirraban, mas non era de usar os dentes para atenazar a ninguén. Cando me deixaban só na casa, xogaba con él. Corríamos xuntos pola horta, como se estivésemos perseguindo coellos. Despois sentábamonos no opé da cerdeira grande. A min esvarábame a suor polas fazulas. E Pachín folgueaba de presa coa lingua fora. Algúns rapaces sentían envexa. Amoláballes que eu tivese un cadeliño así. Pachín de 14 resolveu non atorarlle brincadeiras a ninguén. Cando un salgarete lle guindaba pedres ou encirraba, íase enriba como un lostrego, rosmando cos dentes reañados. Non toles, Pachín, dicía eu. Ti non mordes, pero abúralos. Méteslle grimos e un día vante de rear. Pedro Chosco reulíame nos ollos, madrugara para ir co meu pai ao monte, e tiña sono. Causoume risa aquilo de bailar coa estrela. Botelle unha ollada derradeira ou o souto. A xente seguíase divertindo, os faroliños relocaban. Pechei o ventanullo e fuime deitar. Dende a cama oía a música. Cabilei no rebusque. Xa que non fora a festa, iría rebuscar. Polo San Roque atopará 5 pesetas e un pano da man. Soñei co meu tío Bralo. Lío, non morrera vorase. Outra vez para África. O do loito era un argallada da madriña e de meus pais para terme coitado. Adromenas que esternean nos miolos mentres un dorme. Dime ben cedo, caladiño e depresa lisquei para os outros. Outros rapaces acostumbraban ir tamén o rebusco, pero aínda non chegara ningún. O chan estaba todo desgarabellado. Sempre quedaba así despois das bromarias. Había tapiñas de botelas e anaco de papéis por entre os carballos. A erva e algunas matogueiras estaban estripadas. Os carros de polvo e de viño deixaban a fechada nas rodas. Había ulido a verde, ulido a fluche, a neveda, a monte orgallado. O sol comenzaba a brañar por detrás de coto e viña esparexendo rayones. Mirei de arredor e non vin a ninguén. Pensei no que cambiaban as cousas dun día para outro. Na véspera semellaba aquilo un formigueiro. Agora estaba eu só, como se todo houvese morto.
ou non fora máis ca unha visión da Santa Compaña, como se eu non tivese nada que ver coa natureza daquela xente. Cabila unha cada cousa. O sol é máis eu gabexando no souto. Diría o sol tamén o rebusque, polo menos viñame a lumear. Dei varias voltas arredor do palco da música. Andei un anaco do camiño. Percorrei o campo todo e non atopei ninguna farangulla. Xa voltaba para a casa, polo carreiro, cando me bateron os ollos nunha cousa que relucía o pé dunha matogueira de abrote. Acheguei-me e boteille a má. Era unha caixinha de pau moi feituca. Tiña un pecho de mental fraco. Deixei o gando e fun a Valmontes, o lugar ferrador, para contarlle a topadela. Panchín corría a miña beira. Un veciño que é cazador dixo que cumpría facer as cousas con moita cautela, pois se o raposo se decataba de que lle deramos o co almacén, non habería maneira de vingarse del. Aquela mañá eu fora ao ganazo, a zanca bella, e mentres procuraba niños achei nunha toixera. O depósito do raposo, as 9 galiñas estaban ali, mortas, redor había sangue e plumas. Pachín poñame as patatas dianteira no peito. Mirábame cos seus ollos grandes e aveneaba o rabo. Era como se baduase. Ti deixame, que ben sei o que fago. Miña tía Carmen vai á fonte coa sella todas as mañás. E a máis da auga trae 18 algunhas nova. Un dor, porque a noite pasaba entraralle o raposo no galiñeiro e arramparalle con 9 galiñas. Primeiro remexeu nas lousas do cumío e vendo que a ripa era tupida de unha estrucia de abrir un tobo por debaixo da porta. Trouxeno do monte, cunha legoña abrí na horta un burato fondo, alongado, e deille terra ao seu corpo. Coido que chorei, non me envergoño de dicir que chorei. Fun acochando o xeitiño coa terra fresca, como se o cubrise cunha manta. A xeita e lousa plantei unha cerdeira derriba do meu amigo. Cando abrollou, coidei ver en cada gromo un ollo ou un dente de pachín, e pareceume que dende as raíces achegaba uns ladriños agarimosos. Foron ver o boticario, que pediu que lle llevase se basen polo menos 2 galiñas. Así se fixo. Cortoulles o pescozo e meteulles dentro dun solimán. Pousáronas outra vez na toxeira con mentes de envelenar o raposo. Pero non aconteceu así. Quen apareceu morto dali a 2 días na zanca bella foi Pachín, o meu amigo Pachín. Cando o vinse en alento estarricado entre unhas queiroas, non quería dar creto aos meus ollos. Como soño tantas cousas, pareceume por un instante que estaba a soñar, que non era certo, pero non soñaba, Pachín morrera, caera na trampa que fora arranxada para o raposo. Pasou a festa do Carme sen que pudese ir o souto, xa que xa estou afeito a quedarme na casa, como nunha prisión. O que máis me doe é que a ninguén lle importe de min. O loito por o meu tío Braulio semella unha diva que me
ata cega. Pola mañá fun a misa coa madriña. Quixen negarme, pero ela colleu un baloco e arremeteume con el. Non me puiden rispar. A madriña de cote me fala do inferno, onde diz que hai fornos que non se apargan en deixamais e rodas de coitelos que pasan tallando areo nas ramas da xente ruín que vai para ali. Alporízase cando lle replico ríndome desas historias de meter medo. Ponse como unha denosiña. Todos os domingos acontece o mesmo. Parece como se os pais e os padriños dun necesen para levarmos a onde non queremos. Eu nunca teño gana de ir á misa nin de rezar o rosario pola noite, pero arre dos demos que debo facelo. Fomos pois a misa de cedo. A cantada era as 11, pero o loito non permitía asistir a ela. Polo tarde xoguei só a billarda na eira. E cando anoiteceu, subín o fallado para ollar o souto da romaria dende o ventanuxo. Ali estaba un bo anaco. Corría unha maina bafaxe que me refrescaba a testa. Un eito de grillos e sapos barullaban na horta. O souto estaba alumeado con farolillos moi paveros. Tocaban a banda de Arca e máis de Rivera. E a xente bailaba. Aturuxos, cántigas, berros de nenos, foguetes, ulido a pólvora. Todo chegaba tamín. Os faroliños abaneábanse no aire por entre a xente e os carballiros enseguíase un nubeiro de po que longo se esparexía. Moitas pezas das que tocaron as bandas xa as tiña oído. O eco resoaba lonxe no fondo da carballeira. Semellaba que unha recobaxe de fantasmas fuxise con aquel alboroto no ombreiro. Eu en veces de sentíame voar como se a música me arrancase do faiado e me levase polo aire. No creo relucían dunas cías de estreliñas. Parecía que axenaban para o rebumbio do souto. Quedeime ollando outra que sentían escintilaba máis que as outras e imaxinei que turraba por min. Sentíme xunguido avanzado a ela, deille un bico e de allí a pouco bailamos os dous e son da música. Brincábame o corazón, sentía nas pernas os eses de botar a correr para contarles a todos a miña boa sorte. Nunca tivera nas mans cousa tan bonita, pero de seguido o pensei mellor. Nin ben chegase a casa con aquela alaxe, todos, en comenzando pola madriña, faríame buscar o dono para darme. Eu non roubo, ademais non era un fouciño, ninguna ixada, ningún fantasio de cartas. Así e todo, tiña como un anoto en mí. Non me importaba o dono da caixa. Podía meter que calar a ledicia que me auguraba. Boteime polo monte abaixo, atravesei o camiño, mentime leiras adiante ata chegar a beira do río. A xente como estivera de troula na véspera despreguizábase tarde. Procurei que non me vise ninguén. O sol se apelaba.
todo estaba quedo. Solo se oía o barullo timoso da auga que facía remuiño nunha pena. E o rechón chiño dos paxaros mañanceiros. Quedeime como un papón ollando a caixinha. Que xoguete máis chusco. Era alongada, lustrosa, feita dunha madeira con vetas amarelas. Sacudina. Estaba pechada. Dentro movíase algo que fixo asedar a miña curiosidade. Había por abrirla, pero non podía. A menos que crevase o pecho. Aquel si que fora o rebusque con boa sorte. Mas, que faría co caixinha? Primero o currísume levala para a casa. E gradala na pelliro ou na barreira entre os billardos, pero máis tarde ou máis cedo a tu parrianma. Por iso a escondín no resio. Ricachei unhas montegueiras e o pé da raíz cunhas follas senta de arredor. Enterré na área o meito xo. Si vexés, preguntou miña nai. Fun ao rebusque, dixenlle. Dixe que é un bo rebusque. E que atopaches aí aire de riba? Non atopei nin un chavo, pero se non me deixaron ir onte, polo menos, non te esquezas que estamos de loito. Quixen ver o Souto despois da romaría, coidei que me verarían máis. Xa estou afeito, pero meu pai non deu chío, nin a madriña. Botei o día pensando na caixa e pola noite. Soñei con ela. Soñei que abrira coa axuda dun carralleiro. Dentro había moedas de ouro e tamén pedriñas de moito valer, iguais ás da hucha do Monte Cristo, un señor moi rico que disque anda nun libro que ten o xudío. Soñei tamén que fora a Santiago mercar un avión do certo. Deprendín a guialo e boteime polo mundo, da cabalo das nubes. Fun a Lavacolla, Madrid, Francia, que se lleve. O avión era suave e avantaba, como un miñato, ás veces parecía que me ia esnafar contra un penedo, ou caer feito un payoco en calquera leira. Pero non pasou nada. Malía que cando estaba no mellor, cando chegaba a América para ver o meu irmán Miguel, espertei. Na beira da cama estaba meu pai, ointe latricar e vin. Díxome sonrindo. Falabas de caixa, avión, ouro. Que estabas soñando? Non sei, trangalladas. Ou é que non podo soñar por mor do loito? Meu pai volveu sorrir. Acocheume e foise. Pola mañá, levei o gando a coxer o monte Alberto. Cabilei arreo na caixinha. Non o pude arrancar do pensamento. Sentíame se collela na man, de cañala, e despois de soñar ardía co lugar onde abrila. Casi xurei que lle daría ainda que fose con un grollo para saber o seu contigo. Un tempo dis que falaban os animais, Andrómenas. Está ben que se conte aos nenos da teta, pero non a mí, que levo roído 4 codias. Todos os días estás a refacer a verdade. Fai unha chea de tempo que non ollo falar seriamente do ángel de la guarda e dos reis magos. E quen sabe, cantas cousas máis que hoxe teño, por certas irán cambiando en min. Voume alonxando do berce, como a quen dis. Boa estaría que os animais falasen como a nós. Os paxaros, o gando, as lebres... ¡Que rebumbio! Tal vez se entendan sin conversar, ou non precisarán entenderse. Hai moitos homes e mulleres que parolan na mesma linguaxe e tampouco se entenden. Miña nai tenme dito que lle gustaría ver, siquera por un intre, o río Baldeiro, sin auga. A min tamén. Pero ainda me hubese chistado máis escoitar un paraceo entre vacas, porcos ou galiñas. Cantas cousas se cavilan, e todo dende que tiven a Pachín. Porque Pachín sí que falaba, a súa maneira.
falaba cos ollos, co rabo, coas patas. Eu entendía tan ben como se pronunciase palabras. Non parecía un can, tiña entendimento de persoa. Antes de nacer eu, tiberan o rabeno. Deranllo o padriño en Silleda. Dis que era grande, pero requestado do lobo. Miguel conoceuno, pero un día o rabeno adoeceu e hubo que matalo. Meu pai zorregoulle un tiro coa escopeta, detrás do palleiro. Pachín era pequenote, marelo, tiña na penca de fuciña que lle nacía moita vera cando tezaba. Gostaba lle barullar pola mañan, un xeito de saúde. Os seus lados de chos ian dirixidos ás árboles e os poxaros. Como se divertía choutando para lei ir adiante. Diz que cando un can o vea é porque venta morto. Pachín nunca o veaba, tiña máis malas ouleiras ou quizás non lle chistase pregoar entre enterros. Él era alegre, campangueiro, faltaba lle rir, e riría, digo eu, pois as veces recachaba a dentamia como a quen está lero. Non había can máis chusco na comarca. A todos lle gustaba. Déranolo o zoqueiro de Irribán, en pago de terlle craguñado meu pai unha gadaña. Trouxeno eu no colo. Ha de ser fero, non sei quen dixo. Pero por ter negro o ceo da boca, pero que ter negro o ceo da boca. Pero non acertou. Pachín, tal vez, botarse de conta que está mal andarlle trabando as canelas a xente. Corríamos xuntos pola horta como se estivésemos amurando coelhos. Dempois sentábamos o pé da cadeira grande. A mí esbarábame o suor polas fazulas. E Pachín folguexaba de presa coa lingua fora. Algún rapaces sentían envexa. Amolábanlles que eu tivese un cadeliño así. Pachín decatouse e resolveu no aturarlle brincadeiras a ninguén. Cando un xalguerete lle guindaba as pedras o encirraba. Íbaselle enriba como un loste, rosmando cos dentes de gañar. Non tones, Pachín, decía eu. Ti non mordes, pero agóuralos. Meteslles grimos e un día vante de real. Pachín poñía as patas dianteiras no peito. Mirábame cos seus ollos agudos e abaneaba o rabo. Era como se baduase. Ti déixame, que ben sei o que fago. Pasou a festa do Carme sin que eu poidese ir ao souto. Xa estou afeito a quedarme na casa, como a unha cárcere. O que máis me doi é que a ninguén lle importe de min. O loito, por meu tío Braulio, semella a unha dival que me atafega. Pola mañán, fun a misa coa madriña. Quixen negarme, pero ela acolleu un baloco e arremeteume co el. Non me puiden respar. A madriña de Cote me fala do inferno onde diz que hai fornos que non se apagan en dexamais e rodas de coitelos que pasan tallando arreo nas almas da xente ruín que vai para ali. Alporízase cando lle refrico ríndome desas historias de meter medo. Ponse como a unha de nosiña. Todos os domingos acontece o mesmo. Parece como se os pais e os padriños dun nacesen para levarlos a onde non queremos. Eu nunca teño gana de ir a misa, nin de rezar o rosario pola noite. Pero arre dos demos que debo facelo. Fomos pois a misa de cedo. A cantada era ás 11, pero o loito non permitía asistir a ela. Pola tarde xoguei xoio a billarda na eira e cando anoiteceu, rubín o faiado para ollar o souto de Romaría, dende o ventaluxo. Alí estiven un bo anaco, corría un maino bafaxe que me refrescaba a testa. Un eito de grilos e sapos barullaban na horta. O souto estaba alumeado con faroliños moi paveiros. Tocaba a banda de arca e maisa da ribeira e a xente beilaba. A truxas cantigas, berros de nenos unido a pulpo, todo chegaba hasta min. Os faroliños abaneábanse no aire. Por entre a xente os carballos erguíase un nubeiro de pó que logo se esparexía. Moitas pezas das que tocaron as bandas xa as tiña ouvido. O eco resonaba lonxe, no fondo da carballeira. Semellaba que unha recobaxe de fantasmas puxixe con aquel balbordo nos ombreiros. Eu, en veces, sentíame voar, como se a música me arrincase do fallado e me levase polo aire. Un día fun á feira coa tía Carme. Sempre me gustou ir á feira, aunque tivese que levar un esquimo pola trenla ou a pandar coa cesta de pexegos que me poñían de riba.
Pola noite chegaba canso pero ledo, porque xantábamos con pulpo e no romate mercábamos algunha chilindrada. Don Alfonso era ruín. Explicaba pouco e soscaba arreo. Que maneira de mallar e turrarnos as orellas. A madriña di que a letra con sangue entra. Ou sexa que dá por ben feito a noso amorecemento a sostregada. Moitos rapaces lataban nun iban escolar porque tiñan medo e porque non entendían o falar de Don Alfonso. Diz que viñera de Andalucía. A min tamén me custaba entendelo. Bulía moito e botaba as palabras polo antaño. Para máis, era roufeño. Él tampouco entendía a nosa fala. Por eso se erguía das cuñas, alporizado e berraba como si tivese o boubín. Ese ano deixaron de ir. Eu sentí un desafogo como se tivese medrado de súpeto. Non era para tanto, pero como sempre me tiña acoutado, comigo iban Secundino, Lelo e Moncho. Despois axuntouse no Serafín do Pesco. Levábamos cordas de cruciños. El collín na espeira o máis novo, acabado de trabuñar. Aquela tarde, primeira vez que me deixaban ir, aprendí para sempre a escoller as plantas sacras, estalotes, erva de Santa María, faísca verde, follas de castiñeiro, de vieiteiro, polas de oliva, codesos, follas de loureiro, trobiscos, polas de loceira, rosas de nabo e romeu. Amoreámoslas no medio da encrucillada e despois de cear puxamos nese lume. Foi chefando xente, mocedade, velhos, nenos. Aldea polo pé, xerras de viño, pandeiretas, unha faita, con todo o tío Anselmo da Arceira, que nos seus tempos de rapaz o fumazo era máis docido, andrómenas. Todos os velhos din o mesmo das cousas que facemos os novos. Moita xente marcharase. Para retomar a festa do fumazo, botaron un foguete, que foi o que me fixo acordar. Meu pai colleume por unha mão e fomos. Polo camiño, atopamos algúns mozos que arrastraban cardos a medio chamuscar. Disque os guindan nos tellados para escorrentar as meigas. A noite era quente e misteriosa. Os sapos tocaban o seu pínfano ás hortas. Mañá hai que madrugar, chacho, dixo meu pai. Como sempre non, atollou-me de boa maneira. Temos que ver bailar o sol. E vímolo bailar. Estábamos na gravella. O ceo amostrouse-nos limpo como unha patena. Foramos gradar para o millo temperado. Paseniño foi servendo por detrás do coto e guindou na terra as súas barbas limiosas. Entón, paramos o gato e botamos unha ollada no horizonte. Como era de día, non me amedoñei, pero o sol, tal como meu pai me anunciara, bailaba como un tolo aquela mañá. Agora non falo comigo mesmo. Conto a Lelo, o meu amigo, o que antes ponía no caderno. Abrino, unha carta do Lelo, a primeira carta que recibía na miña vida. O meu amigo lembrouse de me escribir. Cumpreuno, non fixo como Miguel. Noutrora, daríame vergoña andar a servir. Hoxe non. Se ben se pensa, todos somos criados, todos menos os que son amos. Hai xente de dúas castes, a que manda e a que é mandada. Hai quen di que todo o que nos acontece está sinalado de antemão, que andamos por caminos mallados, cada cal vai polo seu, pero que non, como se o levase un anxo ou unha meiga. Eu non creio tal cousa. Un día falei disso con Lelo. Estábamos arrimados á orella da ponte mirando para o río. Os moxericos rebulían no tono da agua. E logo, as cousas non pasan porque teñen que pasar, díxome. Aledeime de que Nelo cavilase. A xente que non foi traballar o miolo debería se anagar e ir polo monte, en riba de catro patas. Voltei a mirar para o río e a comparalo coa vida. Coa vida de todos, a da xente que facía a labra, a dos que estaban lonxe ou navegando ou inda que non naceran.
¡Qué procesión inmensa é o mundo! ¡Qué feira, onde a todas horas chejan uns e outros vanse! Sentín renxer a porta. Era miña nai. Viña reflejando os ollos con mandil. Abrazouse a min, chorando. Algúns veciños teñen lle teima a Serafín, o enterrador. Será porque máis tarde ou máis cedo han caer baixo a súa peta. Pero alguén ten que facelo, penso eu. Ata o tolo de Quintás o sabía cando badoaba na taberna que para todos se arranxaba só, menos para entrar na cova. A Serafín non lle importa, chámano e vai, cobra o seu e acabouse. É home de poucas falas e de paso vagoroso. Pequenote, fraco, houbo quen lle puxo o cume de bigornia e pernas tortas como abecas. Gasta pantalón de dril e chaqueta de pana remontada e leva posta sempre unha pucha grande, cun delongamento a xeito de viseira. Diz que veu da montaña, hai moitos anos. Vive coa muller, nunha caseta que arrendou o pé do castro. O caderno dareillo ao Alberto, o sobrinho do landeiro, que estuda en Santiago e diz que escribe libros. Debe ser algo tolo. Apañoumo un día no cuarto e non fai máis que pedirmo. Di que son as miñas memorias, cousas do Alberto. Tiñamos falado unha noite do Capitán Smith e da súa andaina guerreira, pero o caderno, aínda que para min vale moito, non ten comparanza. Xuroume que non llo amosaría a ninguén, que o leve. Subío te meu chifrotes entre a mí, vas comigo, vas comigo, espallando unha canción. Subío te meu chifrote na campos, todo amosa, todo amosa, o grilé.